tempo antes do virus. Salida, ir ao fútbol, ir a la playa, ir á piscina, ir ao cine e ir ao teatro. Ata que de repente todo iso cambiou. Que veu un virus de lonxe e demos, no cal nós demos positivo e tuvemos que estar un longo tempo en aislamiento. Porque Amicos cerrou e os centros de día non abría. Porque estábamos haciendo un curso con unos compañeros, uno de ellos estaban contagiados y cogimos el virus. Porque son de maior riesgo e en mi caso son personas maiores e viven lejos. Por motivos de seguridade, porque poderían traernos o virus desde fora outra vez para dentro. Mal, porque non podía salir e estaba agobiada. Mal, mal porque aparte eu tuve en 30 días, tuve 15 días aquí en Amicos e 15 días na residencia Porta do Camiño. Estuve máis triste por estar isolado na habitación. A mi pareja e a mis padres. O ir ao fútbol aos domingos, o ir traballar ca brigada e o sentirme máis libre. A miña compañeira na habitación. Que antes podíamos hacer actividades al aire libre y ahora no podemos y con los compañeros de centro de día podíamos acercarnos y ahora no. Y los de residencia tenemos que mantener una distancia. Magnífico, podo hacer deportes con os compañeros dentro del centro e nin estoy cansado ni aburrido. A todo o personal de Amicos por cuando estábamos tristes que nos apoyaron. Os monitores por apoiarnos cando estamos tristes e a darnos la vida e estar contentos. Todos os traballadores de Amicos, ao Club Deportivo Unión e ao Club Deportivo Boiro, que estuveron sempre pendientes de mí. Pois ver o que é unha enfermedade dura e saber que calquera enfermedade che pode levar por outra vida. Pero non todo foi malo, aprendemos a querernos na distancia, a apoiarnos entre nós e que en equipo todo se acaba logrando. Por iso, Non se trata de estar xuntos, senón de permanecer unidos.